lombriz. Non digas lombriz. Eses bechos tan graciosos de corpo brando e cheos de anéis que viven na miña horta chamase lombrigas ou miñocas. Tamén se acepta miñocas, como se di en Verín, onde eu vivo. Viven no subsolo, que é o que está debaixo do solo, e que non debemos confundir co chan, xa que o solo é o terreo onde se pode edificar, ou a extensión territorial dun país, e o chan é a superficie que pode ser pisada polas persoas ou polos animais. Así que xa sabedes, a miñoca é un verme, que non un gusano. Digo cho eu. Non digas a cebra, di a cibro. O acibro é a árbore silvestre da familia das arquifolados. Os acibros, e non os acebos, teñen bolas vermellas, e non rojas. E bolas leva acento para diferenciar de bola de pan, sen acento. Porque cando te comes o pan, tamén te tens que comer o acento. Mirade, isto é un acibro, e pica coas espiñas, e non coas espinas. Os acibros, aínda que parezca raro, vai con V, e poden crecer entre penedos e nada de peñedos. Digo cho eu. Non digas mariquita, di xoaniña. Así é, esta palabra é incorrecta en galego. Tamén podes utilizar sinónimos como barosquiña, maruxiña e papasol. Estes insectos teñen moitas pintas negras que son as manchiñas que se ven normalmente nelas. Para nomealas podes utilizar, entre outras palabras, penca e lunar. Tal e como escoitaches, lunar dis igual que en castelán. Ademais, estes bechos, a maioría das veces, a xente pensa que teñen só dúas as, pero teñen catro ben agochadiñas nestes bechinos. Digo cho eu. Este paxero que acaba de pasar por aquí é unha cegoña, non cigüeña. O guizo, o garabato e o garabullo é co que fan os seus niños. Sí, niño. Aquí en Galicia non decimos niño. E xa que falamos de paxeros, non se di águila, dícese águia. Tampouco se di buitre, dícese boitre. E outro error moi común é decir murciélago. Non se di murciélago, dícese morcego. Os paxeros fan cabriolas no aire, é dicir, acrobacias. Digo cho eu.